A continuación, pedín a honra de podelo presentar personalmente, inda que o presidente da Real Academia Galega, Víctor Fernández Freixanes, non necesita presentación porque el mismo xa... porque é de moi difícil presentación. Se tuviéramos que facer a glosa de todo o currículum sería difícil, pero simplemente eso, como non fai falta só recordar que foi así o conocigueu o director de Xerais entre os anos 89 e 93, para despois pasar tamén á Dirección Xeral de Alianza Editorial, a Dirección Editorial do Grupo Anaya, e despois nun xiro do destino a ser o director xeral en 2002, coa morte de Carlos Casares, do que era o seu rival nun principio, que era a Editorial Galaxia. E de aí a este cargo tan representativo que hoxe leva a presidencia da Real Academia Galega. É para mí un honor, porque el foi o meu profesor de Industrias Culturais na Facultade de Ciencias de Información de Santiago xa fai demasiados anos, no derradeiro curso desa licenciatura. Entón, nada, o temos aquí, con este currículum non pode haber nadie máis axeitado para falarmos do libro, e do primeiro libro, naquela época incerta en que un gran avance tecnolóxico comparable ao que hoxe sería a internet ou as redes sociales estaba empezando a pulular por todas as capitales de Europa, e chegou a Monterrey antes que a outras como a Bruselas, como a Ámsterdam. Xa no ano 1483, dous impresores ambulantes, Juan de Porres e Rodríguez de la Pasera, andaban por aquí cas súas maletiñas con tipos móviles, porque aí arriba estaba o primeiro prelo, a primeira prensa, derivada como as de Gutenberg, da prensa do viño, para facer o primeiro libro de Galicia. É diso que nos vai a falar o meu profesor Víctor Freixanes. Moitas gracias por estar aquí. Boas tardes, antes que nada, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa presencia. Vámonos tutear porque estamos aquí así en familia. Para min é unha honra, é un honor vir, é unha alegría que me convidasen a min e a máis a miña muller, a María Dolores Cabrera, que é realmente corresponsable de moitas cousas, de moitos traballos de investigación arredor da edición, arredor, se non das industrias culturais, polo menos da industria do libro, porque ela foi un pouco quen sostivo o fondo documental en moitos casos para que logo un construya os discursos, inda que era tamén ten publicacións autónomas, etc. Pero hoxe acompáñame, de feito, bueno, esta conferencia podía perfectamente dala ela, pero como se empeñou, e ademais o amigo Vicente tamén dixo que quería ter aquí, bueno, a ver, en confianza, o florero que significa o presidente da Real Academia, que sempre é un florero que luce máis, e entonces eu encantado de vir un pouco a acompañarvos e a falar desta aventura fermosísima e histórica que é o libro, e que ademais relacionado ca vila de Monterrey e por extensión ca vila de Verín. A vila de Monterrey, polo menos esa acrópolis das que eu falaba tantas veces aos meus alumnos, de que é unha das visitas obrigadas dos alumnos e dos rapaces e rapazas de Galicia. Eu creo que hai 3 ou 4 sitios aos que hai que peregrinar. Estou falando do mundo da cultura e o mundo do libro. Un deles é a igrexa de San Francisco de Pontevedra, onde temos a tumba, o enterramento de Pai Gómez Chariño, señor de Rianxo, aquel poeta medieval, dos poucos poetas medievais dos que conservamos unha tumba, e polo tanto está ali soterrado, aquel que gañou Sevilla en sendo de mouros, que decía a historia. Outra visita obrigada debería ser sempre a tumba do señor de Andrade en Betanzos, tamén na igrexa de San Francisco de Betanzos, século XIV, que é o autor, non o autor, o mecenas, o promotor dunha das primeiras grandes novelas en lingua galega, cando lle contas aos rapaces que a historia de Helena de Troya e a historia de Príamo e a historia de Aquiles e de Ulises e do cabalo e de todo aquel mundo de Patroclo, de todo aquel mundo está contada en lingua galega no século XIV, pois a xente queda desconcertada, non? Pero está ali, son esas 800 páxinas que mandou escribiu unas o Frade Martins, pero mandounas escribir
o señor de Andrade o bo, porque había un Andrade bo e había un Andrade malo nas crónicas históricas, non? E despois o outro sitio que tamén hai que visitar é Braga, porque é esa Galicia do Sur que se independiza e ali está un pouco os alicerces dunha parte moi importante da cultura galega. Estaba lembrando estes días, lembraba a miña muller que Monterrey, o Castelo de Monterrey, que hoxe pode abrir a nosa intervención, pois nada menos que mandou no levantar por primeira vez o señor Alfonso Enríquez, que foi, como sabedes, o primeiro rei de Portugal, e que era o curmán de Alfonso Raimúndez, que foi o rei de Galicia que coroa en 1111 Xelmírez en Santiago de Compostela. Os dous irmáns repártense o xogo, un queda ca Galicia do Sur, Alfonso Enríquez, outro queda ca Galicia do Norte, Alfonso Raimúndez. Hai un pacto entre eles, conforme que o que morra leva a herdanza dos dous e unifica outra vez os reinos, pero os intereses da nobreza, os intereses dominantes da época, que como en todas as épocas na política pois hai moitos intereses variados, pois non fixeron posible esa unificación e hoxe pois a Galicia do Sur avanzou por camiños distintos e conformouse como o reino de Portugal, pero Alfonso Enríquez, ese primeiro rei de Portugal, o de Guimaraes, pois é o que entra en Lisboa cos cruzados, pois é o que manda a levantar aí ese castelo de Monterrey, onde, como moi ben decía o amigo Luís, o compañeiro Luís, pois nace, empeza a andar en Galicia a revolución tecnolóxica que neses anos do século XV se chama o prelo, a imprenta. Por tanto, Luís, gracias é unha alegría reencontrarnos de vez en cando. Xa non é a primeira vez que coincidimos así en algún sarao, pero sempre que un que foi profesor durante moitos anos no ensino medio e tamén na universidade topa os alumnos, pois é algo que carga, sobre todo cando os alumnos o recordan a un con alegría. Hai algúns que é mellor non falar, nin que eles falen tampouco, é dicir, non entrar en detalles, como din os argentinos. E despois é unha alegría tamén que Aurora e Vicente, que andan por aí, pois que me agasallen tamén ca presencia nesta biblioteca. E doullos parabéns a eles como bibliotecarios, e máis a súa axudante, non me lembro agora, Antía, creo, non? Antía, porque unha biblioteca como esta, que pete forte nas iniciativas culturais de España, do Estado español, e que leve o nome de Marina Moliner, que é unha das grandes autoridades da lexicografía española e románica, hai que decilo, e que mereza o premio por iniciativas como as que estivemos vendo abaixo cos rapaces e as aulas de lectura para os nenos e os clubs de lectura, é dicir, todo ese tipo de iniciativas que é o que fan manter viva a cultura e o libro, non? E, por tanto, non é moitas, hai algunhas, e hai que decir que leva un de vez en cando sorpresas como esta, pero que, se me permitides a expresión así coloquial, cargan a pila, porque ás veces hai razóns abondo como para desanimarse, pero tamén hai de vez en cando razóns abondo como para decir, bueno, pois aquí hai materia prima e hai camiño e estamos facendo xuntos o camiño que é do que se trata. Desde logo, o encontrarme baixo con todos esos rapaciños novos e rapaciñas, pois arredor do libro e co entusiasmo, ca alegría nos ollos que se nota, ás veces non necesitan falar, abonda con mirarlle os ollos, pois é algo que, bueno, que enche de satisfacción. Por tanto, parabéns aos bibliotecarios, parabéns, grazas polo convite, parabéns ao Concello de Verín, porque podemos sentir orgullosos desta iniciativa e hai que sacar peito e vendela polo mundo adiante no sentido publicitario de promocionar e dar a coñecer as cousas, porque as cousas que non se dan a coñecer non existen. Por tanto, as estrategias de comunicación, aquí Luís ben o sabe, hai que montalas sobre realidades obxectivas, e esta é unha realidade obxectiva. Os compañeiros da biblioteca invítannos a min e a María Dolores a que falemos do libro. E a que falemos do libro galego. Claro, a ver, isto é como o misterio da Santísima Trinidade de San Agustín. Xa sabedes esa historia que contaban de San Agustín, que ia paseando pola praia e topou un neno, iba pensando no misterio da Santísima Trinidade, non?
e entonces topou un neno que estaba facendo unha poza na area, seguro que vos maiores coñecedes esta historia, esta lenda, e entón o San Agustín achegouse ao rapaz e dixolle, o que estás facendo? E dixolle ao rapaz, pois estou facendo unha poza aquí porque vou meter toda a auga dese océano nesta poza. E entonces dixolle San Agustín, pero rapaciño, como pensas ti que podes meter nunha poza todo ese océano? E entonces dixolle o neno, pois o mesmo se pasa a ti que queres que a mente humana resumir o misterio da Santísima Trinidade. Pois bueno, pois a mí me pasa o mesmo, teño que meter na poza desta hora que me podedes saturar a poza da historia do libro galego, que en certa maneira é unha viaxe ou é propoñer unha viaxe pola historia de Galicia ou pola historia da cultura galega. A lingua galega e, por tanto, o libro galego como a expresión cultural de Galicia é un pouco a historia do país. Cando falamos de historia da lingua galega e dos seus momentos de avalo e de devalo, os seus momentos de esplendor, os seus momentos de decadencia, os seus momentos de esperanza e os seus momentos de desesperanza, se seguimos a historia desa lingua, da nosa lingua, da súa presencia na vida da cultura, no recoñecemento da cultura, e, por tanto, en grande medida, seguimos a pista a presencia da lingua galega no mundo do libro, tendo en conta que o libro representa é a representación simbólica máis universal que ten a cultura. Oxe, bueno, pois as industrias da comunicación e da cultura son moi variadas. Xa non é só a prensa, a radio, a televisión, o cine, estamos a revolución tecnolóxica de internet e as redes sociais, é dicir, hai un mundo moi diverso, pero isto é de onte, como a quen di. Durante séculos, o libro foi o sostén, o símbolo da cultura, do recoñecemento, da dignidade, da consciencia que unha sociedade tiña do seu valor e da capacidade para conservar o coñecemento e transmitir o coñecemento, non só cara adentro, sino tamén cara fora de sí. Por tanto, seguirlle a historia ao libro é seguirlle a historia a un país, é seguirlle a historia a nosa cultura. E se vemos os momentos en que o libro galego ia arriba e tiña unha presencia, estamos falando dos momentos en que a lingua galega, que Galicia, como poder político, como poder económico, como poder cultural, ia arriba. Por tanto, o que eu vou propoñer é unha viaxe polo libro galego. Deberíamos matizar, porque realmente, máis que ese Monterrei, capital histórica do libro galego, que foi como periodísticamente titulamos a conferencia, deberíamos matizar e dicir Monterrei, capital histórica do libro galego impreso. Porque realmente Monterrei é onde empeza, onde, como moi ben decía Luís na presentación, onde por primeira vez aparece a imprenta de tipos móviles, que é a revolución tecnolóxica de Gutenberg. Existía antes a imprenta, as impresións planas, as impresións de estampas, de grabados, sobre todo en madeira, xilografías, etc. Pero a revolución de Gutenberg é que consigue introducir a fórmula de tipos, de pezas, de aleación de metal que representaba cada unha delas un grafismo, unha letra ou un signo para imprimir, e que permitía, combinando eses distintos tipos, montar unha caixa, apretala, unha platina, e logo levala a unha imprenta que, como un tórculo, que se chamaban tórculos, logo veremos algún, servía para imprimir, pois, como a prensa do viño, unha cousa moi parecida. E de aí saían as planchas que logo se montan, logo se cosen e despois dan pé ao libro. Iso que hoxe nos parece tan elemental foi unha revolución. Foi unha revolución de tal maneira que transforma a modernidade de Europa, a modernidade occidental, ten como símbolo, como un dos seus símbolos máis significativos, a revolución de Gutenberg, a revolución da imprenta, que está relacionada ca reforma protestante, porque a partir da revolución da imprenta é cando empeza a difundirse a lectura da Biblia, a lectura masiva da Biblia, sobre todo, e de outros textos, está relacionado co descubrimento da América polas mesmas datas, 1492, está relacionado co primeiro capitalismo das grandes cidades italianas, dos Países Baixos, etc. Está cambiando o mundo dun xeito radical e un dos elementos claves dese cambio que chamaríamos o humanismo, o renacemento, etc., é a imprenta.
E a imprenta, que as primeiras impresións veremos que son de 1455, 58, 53, as primeiras impresións en Alemania, en Maguncia, nas cidades alemanas, non tardan moito en chegar a Galicia, é dicir, Galicia non estaba tan lonxe do mundo como parece, pero as primeiras impresións en Galicia, os primeiros incunables, que é como se denominan as primeiras impresións de libros con esta tecnoloxía dos tipos móviles, incunables, que veñen do berce, que veñen da cuna, son as publicacións anteriores a 1500 ou a 1510 aproximadamente, pois eses incunables tamén aparecen en Galicia e aparecen curiosamente en Monterrey, en Ourense, en Mondoñedo, en Santiago de Compostela, pero os primeiros, sobre todo, na vila de Monterrey. Ben, Vila de Monterrey, que non vou presentar, porque a coñecedes abondo. Ese, por exemplo, é un dos primeiros incunables. Aí temos o misal auriense de 1494. Ese misal auriense é, bueno, con as características típicas en cores azul, vermello e negro, que era casi sempre o que se utilizaba. Por exemplo, Martín Codas, que se está exhibindo estes días en Vigo, vedes que aparece a música en vermello e as letras en azul ou en negro, non? É dicir, eran unhas características que moitas veces por este tipo de características ou pola tipografía, polo diseño dos tipos, porque eses tipos, cada impresor, cada moldeiro, que era como se chamaban na época, os impresores, os moldeiros, os que traballaban as letras de molde, como facían artesanalmente eses alfabetos a man, sabemos, recoñecemos a autoría dos distintos impresores ou dos distintos moldeiros en función do tipo de letra, de como era ese tipo que se diseñaba. Aí tedes, por exemplo, o primeiro texto, o primeiro incunable, pero en castelán. Fixados que teña unha modernidade importante, non? O libro en galego na imprenta entra en latín, falando latín. Os primeiros textos, este é o primeiro texto que conservamos, é a breve forma de confesión, curiosamente en Mondoñedo. Está impreso no ano 1495 e está en castelán, é o primeiro texto en castelán. Hai que agardar ao século XIX para que apareza os primeiros textos impresos en lingua galega. Eso é un dato que ten que ver co principio da miña intervención, de como, seguíndolle o paso a historia do libro galego, podemos seguirlle os pasos de avalo, de valo, esplendor, decadencia da nosa historia. É dicir, que a lingua galega, a lingua de Galicia, que no século XIX significa o 90% da poboación galego-falante, o 90 e tantos % da poboación galego-falante e unha poboación rural, unha poboación que vivía basicamente analfabeta, é dicir, ágrafa, digámoslo así, analfabeta, na medida en que non sabían ler nen escribir en ningún idioma, pero que teñen unha cultura poderosísima, a cultura agraria, a cultura rural, esa cultura riquísima, variada, pero que está pegada a outras fórmulas de transmisión oral, de transmisión familiar, etc. Pois esa lingua non entra no libro, non entra na tecnoloxía avanzada do que chamaríamos hoxe a alta cultura hasta o século XIX. Hasta primeiros anos do século XIX. Que quero dicir isto? Bueno, pois está reflectindo unha realidade social de valoración da lingua que explica moitas situacións actuais do idioma aínda. É dicir, isto entrou no ADN dos galegos. Cando falamos da lingua galega, do prestixio da lingua galega, ás veces temos que convencer a moita xente de que a lingua galega é unha lingua culta, de Occidente, capaz de expresar calquera fórmula científica, filosófica, literaria, coloquial, familiar, administrativa, etc. E hai, estou falando dos nosos avós, moi fundamentalmente, que son víctimas dun tempo histórico, pois, bueno, sí, pero a lingua galega está ben para cantar despois de comer, para as risas nas tabernas, para darlle bicos aos nenos. Home, pero para facer un tratado de filosofía,
Non, por qué? Porque hai un momento onde esa lingua quedou fora dos circuitos dominantes da cultura e houve que facer unha revolución histórica, e falaremos dela despois, no resurdimento, sobre todo nos ilustrados e logo no século XIX, para que ese idioma, que era o idioma que falaba a xente, e a lingua da xente, Rosalía de Castro, 1880, escribo para a miña xente, escribo para os que falan galego, e escribe, di ela en Follas Novas, sabendo que os homes e mulleres do meu país non me poden ler. Non o di con estas palabras, pero di, estou escribindo para o futuro. Eso é dunha forza, dunha generosidade e dunha inteligencia estratégica fermosísima, e é o que explica en grande medida que Rosalía sexa o que sexa na nosa historia e na nosa cultura. Pois ben, os primeiros textos son en latín, hai algúns textiños, poucos en castelán nesta época, e casi todos eles son religiosos. Estou falando dos textos impresos, casi todos eles son religiosos, porque quen manda imprimir, é a nobreza eclesiástica, que a nobreza que manda en Galicia. Cando falamos da nobreza, a xente tende a explicar a nobreza como nas películas, non? Os condes, os señores da guerra, cas súas castelos, cas súas courazas, pero hai unha nobreza, que é a nobreza dona da terra, a nobreza dona do foro, a nobreza dona das vidas das facendas, que, sobre todo na Galicia de retaguardia, é a nobreza eclesiástica. Son os xelmírez, son os donos dos mosteiros, son os bispos e os arcebispos. Estes señores, que tiñan uns excedentes económicos importantes, froitos en grande medida das rendas que recibían, mandaban, son os que contratan os primeiros impresores, os primeiros moldeiros para que visiten Galicia. Aquí tedes un retrato de Gutenberg, que, por certo, morreu arruinado, para variar, pedeulle ao seu socio banqueiro que lle financiase a Biblia de 42 liñas, que é esta. Esa é a primeira impresión de Gutenberg, a Biblia de Gutenberg. Fixemos que elegancia, que obra de arte, 4 anos de traballo, con 6 imprentas traballando para producir este libro inspirado na letra gótica e inspirado aínda na memoria dos códices, porque no fondo é como o que está pasando agora cas novas tecnoloxías. Cando imos á pantalla da computadora ou do ordenador e leemos, no fondo estamos leendo o libro na pantalla, casi compoñendo igual que o libro na pantalla. Pero xa veredes como iso vai ir cambiando, se cada nos non o veremos, pero no futuro irá cambiando. O mesmo sucedeu cos primeiros libros impresos, que intentaban imitar os libros manuscritos e os que se chamaban os códices. Eso sería unha recreación dunha imprenta italiana, de como podía funcionar no Renacemento unha imprenta. A imprenta aparece en Maguncia, nas cidades italianas, a imprenta de tipos móviles. Estou falando sempre dese invento revolucionario dese invento revolucionario de Gutenberg. Pero despois eso se expande de Alemania, pasa a Italia, de Italia pasa aos Países Baixos, logo a Francia tamén, pasa ao Levante español, entra por Cataluña, Levante, Sevilla, es decir, todas as cidades que tiñan un poder económico empezan a incorporarse a imprenta, esa nobreza eclesiástica da que falaba eu antes. Hai un momento moi curioso que pasa un pouco agora como con internet, que a imprenta, non? Os reis católicos, nunha primeira etapa, saúdan a imprenta como a gran revolución cultural do seu tempo. E veñen dicir, aquí temos a gran revolución que vai cambiar o mundo, e efectivamente tiñan razón, e Fernando Católico creo que é quen escribe isto e manda nunhas proclamas que se potencie aos 10 anos a mesma monarquía apoiada pola Igrexa, aos 10 anos está dicindo o contrario. Parades invento porque é demoníaco. A xente sabe máis do que queremos que saiba. Porque o gran invento que iba distribuindo o coñecemento, distribuindo a cultura, distribuía a información, distribuía as novas ideas e distribuía, ademais, a gran revolución político-religiosa da época, que é a Reforma Protestante. A Reforma Protestante significa
dividir Europa na Europa do Norte e a Europa do Sur. A Europa da Reforma e a Europa dos lectores de libros. A Europa do Sur é a Europa do púlpito. Isto é un dato moi importante que explica os hábitos de lectura das sociedades contemporáneas. Por que se lee tanto en Alemania? Por que a tradición lectora na Gran Bretaña, nos Países Baixos, no centro norte de Francia, en Escandinavia? A revolución, por exemplo, da alfabetización que se produce no século XVII e XVIII en Dinamarca e na Escandinavia toda, prodúcese pola entrada da Reforma. Por qué? Porque había que ler a Biblia. Había que saber leer porque había que falar directamente con Deus. Non se aceptaba que un señor que era o cura ou un señor que era o Papa de Roma fora quen nos dixera que di a palabra de Deus. Non. Di a Reforma Protestante. Con Deus falamos directamente. A través de que? A través do libro. A través da Biblia. Claro, eso significa a revolución. Significa a capacidade de formar a toda a poboación dende pequeniños e pequeniñas para que lean. E digo pequeninos e pequeninas. As nenas tamén. Son as mulleres as que introducen en Dinamarca e nos países nórdicos, sobre todo, a revolución da alfabetización das familias, para que lean a Biblia, para que recen, é certo. Pero empezas lendo a Biblia e empezas a ler outras cousas. Porque a técnica e a destreza da lectura, e se me apurades un pouco entre nós, así con certa confianza, o vicio da lectura, que é unha fascinación seductora e unha adicción, abre os ollos para moitas máis cousas. E entón, eso significa sociedades que se familiarizan co libro de tal maneira que o libro é a porta de entrada ao mundo, a porta de entrada ao coñecemento e atrévome a decir que a porta de entrada tamén ao prazer. O prazer e o descubrimento de cousas. Aquilo que se decía no século XVIII, cuidado ás mulleres que leen novelas, porque se lles enche a cabeza de cousas. Bueno, pois por qué? Porque estaban descubrindo mundos que de outra maneira estaban cerrados, ca pata quebrada, na casa, e era o libro que lles permitía abrirse ao mundo e descubrir sentimentos, emocións, ideas que empezan a circular non só as ideas religiosas, no caso da Reforma, sino despois as novas ideas políticas, etc. Esa individualidade de dialogar directamente con Deus significa establecer o poder sobre o individuo, ou sexa, está poñendo as bases da soberanía, está poñendo as bases das democracias modernas en grande medida, onde o cidadán deixa de ser súbdito, pasa a ser cidadán e necesita información e coñecementos que obtén a través da lectura para poder exercer o voto, para poder opinar, para poder participar na vida política. Fronte ao modelo do púlpito. Cal é o modelo do púlpito? O señor cura se sube ao púlpito e nos conta como son as cousas. E vostedes non teñen que ler nada, xa lle explico eu. Bueno, isto que parece unha simplificación non o é. Algúns dos presentes, non digo moitos, porque non, pero algúns dos presentes recordaredes cando de nenos decías que ibas a ler a Biblia e o cura che decía, non, eso non se lee. Xa se direi eu cando podes ler a Biblia, porque a Biblia non era, mentres que nos hotéis aínda hoxe, nos hotéis polo mundo adiante en Francia, en Gran Bretaña, nos Estados Unidos, nos hotéis todas as habitacións teñen unha Biblia, porque incluso a xente sabe, bueno, os crentes e tal, saben a Biblia de memoria, son capaces de recitar versículos e parágrafos enteiros da Biblia de memoria porque dependen así dende nenos, a ler a Biblia en voz alta. Bueno, esa é a gran revolución de Occidente, é a gran revolución da modernidade. Max Weber, o sociólogo, explica como aquí está o principio do capitalismo moderno, sobre todo a partir dos Países Baixos, como están os principios da revolución democrática que logo vai dar a Constitución norteamericana e despois a Revolución Francesa de 1789. Todo isto, como vedes, está moito máis relacionado do que parece e está relacionado con esa maravilla tecnolóxica que é o libro. Maravilla tecnolóxica que fai que poidamos entender como existen as
religións do libro, que son as grandes religións que marcaron a época, os xudeus, os cristiáns, os musulmáns, un pouco os Vedas tamén da India, son as revolucións do libro, frente ás outras religións, que son religións da tradición oral, do mito, da lenda,